hoxe nos reunimos aquí para falar de cuestións realmente importantes que queremos que se sean tratadas na cimeira do 4 de novembro en Viana, cuestións como o desenvolvemento local e a cohesión territorial no río Miño transfronteirizo. Nos queremos facer máis Europa desde este lugar do mundo. Temos as prioridades bem definidas, temos os recursos, mãos à obra. Estamos hoje aqui para trabalhar de forma muito pragmática e, portanto, quer em termos empresariais, quer para a cultura, quer em termos de proteção civil, quer na saúde, quer na área social, temos toda a vantagem em cooperar. Temos toda a vantagem em fazer desaparecer a fronteira, que durante a pandemia surgiu com um grande ruído. España e Portugal son referentes, non só agora de referentes á hora de aglutinar acordos, á hora de diálogo, sino que somos referentes en Europa. Somos referentes europeos. E agora, pois, Europa mira para España e mira para Portugal. Vanse falar de cousas moi importantes na cimeira e un compromiso total do goberno de Portugal e do goberno de España coa alta velocidade. Dende aquí tamén, como presidenta da Deputación, demando, sabendo que é un obxectivo prioritario que está no centro dos dos gobernos, que a alta velocidade una todo o que é o país portugués, o noso irmán Portugal con Galicia, polo tanto, que esa saída sur que demandamos dende a provincia de Pontevedra, dende Vigo, apoiada pola ECT, sexa unha realidade máis pronto que tarde, e eu estou convencida que así vai a ser.